traballo estaba feito, 3 anos, a conciencia tiñan a eles, e a nos chama para que de algún modo intentemos, el en calidad de escritor, bueno, eu supoño que algo tamén, intentemos facer como un taller de escrita para que eles poidan aportar a súa voz directamente e as súas vivencias. A estrategia foi a seguinte: moi ben, desde aquí que se pode facer antes de viaxar nós alá, e eu empecé a pensar para saber sobre todo como eles podían escribir, que fixeran, eu pedíalles eso, unha carta para unha persona que quixeran da súa familia, amistades, alá no seu país, para ver se era aproveitable a hora de levar a un libro. Aproveitable nun sentido estético e aproveitable nun sentido de contidos. Non valía por unha sinxela razón, porque todas eran demasiado emotivas e non tiña unha emotividade tampouco, non vou dicir isto porque mentiría, unha emotividade natural, tiña como unha emotividade filtrada por códigos da televisión, por exemplo. E dixen, bueno, isto non pode ser, isto para o libro non vai dicir nada deles, ou nada ao nivel que nós pensamos que poden decir. Foi cando chispón, dixo, bueno, o mellor sería vir hasta aquí. Levábamos unha estrategia, e a estrategia era que todo o que nós conseguiramos, as propostas que nós lle fixeramos, queríamos que foran en positivo, que dado que o proceso era integrador e que o proceso era para dar a ver tamén fora das dúas comunidades hacia a sociedade, que non hai conflito que non se poida superar, nin hai estereotipo que perviva cando as cousas se ven de outra maneira, queríamos que o noso traballo incidira en aspectos que eles puderan representar como positivos. Preguntámosles se aquí hai un mapa de Europa e aí está o mapa dos países de onde vives, o mar polo medio. Cando chegastes, cal foi a primeira persona que vos botou unha mão? Cal foi o primeiro recordo bonito que tedes da vosa estancia aquí? E aí empezamos, e aí saíron cousas moi interesantes, saíron cuestións que nós temos oído nas nosas casas, cuestións de solidariedade entre compañeros de traballo, que nesas situacións tan difíciles de recién chegados se toman con unha importancia moitísimo maior do que o mellor teñen no tempo corriente.